A Arxentina celebra cada 24 de marzo o Día da Memoria en recordo dos 30.000 desaparecidos que deixou o terrorismo de Estado. Pero poucos saben que foi unha entidade galega de Bos Aires a que acolleu durante a última ditadura os mozos que lograron restituir a democracia no país. No centro Lalín de Bos Aires, situado a escasos metros deste Congreso Nacional, xestouse a democracia arxentina, e é que foi aquí onde un fillo de galego, Raúl Alfonsín, forxou xunto ao histórico partido da Unión Cívica Radical parte da estratexia electoral que o convertiu en presidente e volveu colocar na senda da democracia ao país en 1983, despois dunha cruenta dictadura. Kiko Pujol, histórico do radicalismo, foi o responsable de que Alfonsín rematase nesta embaixada galega. Esto era prácticamente un restaurante de club, una reunión de club. Y allá en la entrada a la izquierda había una pared y ahí teníamos una mesa, se fue agrandando la figura de Alfonsín y se fue agrandando la gente que venía a acompañarnos. Corría a década dos 70, as conversas políticas estaban restrinxidas e o terrorismo de Estado deixaba na Arxentina miles de persoas desaparecidas, as que o país recorda cada 24 de marzo no Día Nacional da Memoria. Este fue un refugio para los amigos del radicalismo que tuvieron acá la posibilidad de conversar y es para los radicales un lugar muy querido. Son moitos os mitos que rodean a relación dos pais da democracia arxentina cos lalinenses de Bos Aires. O único certo é a devoción mutua entre ambos. Contribuyó a que muchos argentinos jóvenes de aquel tiempo hayan salvado su vida. Malia o contexto adverso, no Lalín nunca tiveron medo. Estaban muy convencidos de lo que Raúl estaba haciendo. Por eso lo dejaban hacer las reuniones acá. Dúas placas de bronce recordan hoxe a loita de Alfonsín dende esta casa galega da diáspora para rematar coa época máis escura do país austral e trazar os lineamentos dunha incipiente democracia.